máis contido, máis profundidade e en un momento máis importante que nunca. Porque está habendo retrocesos importantes no ámbito da igualdade, do feminismo e incluso da forma progresista de entender o mundo. Seguramente era impensable fai non moitos anos que estuveramos a vivir o que está sucedendo neste momento. Os retrocesos no ámbito de igualdade, os ataques directos en contra o avance da igualdade e do feminismo, unha forma de ataque a unha evolución que, mesmo sendo lenta, significaba pasos continuos na dirección correcta. E os feministas e as feministas temos que unirnos en este proceso de loita aberta, porque vai a ser unha loita aberta. É dura, é difícil. E se nos vai a atacar por ser feministas e por ser libres, fortes e unidas. Por iso, quero sinalar a importancia desta reunión e quero sinalar un xesto en esta dirección. No día da Reconquista faremos a homenaxe ás cientes mulleres homes colectivos que loitan en favor da cidade e en favor dos valores desta cidade. Estará aquí representada o movemento feminista, mulleres que loitan cada día polos dereitos das mulleres, lle dá unha enorme dignidade a este salón de plenos municipal. Non temos un acceso a unha xustiza que teña perspectiva de xénero e temos que seguir loitando contra a prostitución e a trata de mulleres e conquerir a abolición da prostitución e tamén loitar contra o uso dos corpos das mulleres como mercancía e garantir todos os nosos dereitos sexuais e reproductivos. Diso imos pararos aquí neste pleno, das reivindicacións feministas que estamos a reclamar as mulleres. Non esquezamos a necesidade de formación que dinamiza a súa carreira. É un ciclo ao 72% violación e un 25% intentos de suicidio. Non podemos aceitar os argumentos que se basean nas opcións individuais, na liberdade de elegir fronte a fenómenos sociais que están alimentados por industrias do crimen organizado, fundamentadas na desigualdade, na pobreza e na violencia. Na prostitución e na pornografía, o consentimento e a libre elección fican fagotizados. Os estudios feministas definen claramente a prostitución e a pornografía como dúas institucións patriarcais, onde se reproduce a violencia machista directamente nos corpos das mulleres e nenas prostituídas, pero tamén a violencia simbólica sobre o resto das mulleres e nenas. De Dorna, nos decantamos a falar hoxe aquí é o da violencia de xénero. Sabemos que é un tema moi manido e reiterado, pero por desgracia temos que seguir falando del, porque a lacra continúa e ata aquí parece que non máis violencia se cabe. Continúa sen dar acougo esa sangría constante de mulleres asesinadas polas súas parellas e crianzas tamén asesinadas ou quedan órfas ou con traumas para toda a súa vida. Vou analizar o tema, pero sendo breve na exposición. E moitas mulleres maiores, moitas mulleres viudas, moitas mulleres que viven completamente en soledade. Falo aí aquí do abandono que viven a diario, porque tamén iso é unha forma de violencia. Denunciar que se precisan máis centros de maiores, económicamente asumibles, porque a día de hoxe é unha auténtica estafa o que cobran nas residencias de maiores. Xinia, lonxe de desaparecer, materialízase na negación da discriminación das mulleres,
na falta de apoio nas políticas de igualdade. O novo sexismo é tradicional, é sutil, é unha nova forma de actuar. Temos, por exemplo, a misoxinia judicial. É a reacción misóxina neste ámbito. É unha violencia institucional. É unha guerra contra o feminismo, negativa a xulgar as violacións como un crimen contra a liberdade sexual. Rexeitamento a recoñecer e correxir a prevalencia das agresións sexuais a menores por parte das familias destes. As agresións e as discriminacións non disminúen, néganse e disimúlanse. A violencia de xénero é a exercida polos homes, que consideran as mulleres da súa propiedade. Non existíramos. A nova misoxinia ten máis recursos, por exemplo, a libre elección, din, que non é tal como se non existise o poder do home de discriminación. O negacionismo xenera falsos discursos e mudos conceptos. Fálase de consentimento para o exercicio da prostitución, do uso do velo ou de ventres de aluguer, mas cando existe a necesidade non hai liberdade, hai explotación. O argumento do consentimento é un exercicio de cinismo. A misoxinia é impune. Hai unha reacción, resurden os integrismos religiosos, os dereitos sexuais se ven cuestionados, o dereito ao aborto, leis que defenden a igualdade e non se cumplen, milleiros de mulleres maltratadas, asesinadas e a misoxinia continúa. O desprecio e mensaxe da ultradereita, adoctrinamento social, campañas manipuladas dirixidas á xuventude, negacionismo da violencia, que din é un invento ideolóxico. Hai un freo á igualdade. Existe un movimento de homes que organizan, ideologizan súa misoxinia, están conectados en foros, intercambian información e anímanse entre eles, culpabilizan as mulleres da súa falta de relacións sexuais. As conversas en webs e foros caracterízanse por unha profunda desconfianza e cun odio expresado abertamente nos denominan fermoides, abreviatura de humanidade femenina. Non nos consideran humanas, eles son os machos beta e propoñen un alzamento que nos levaría a un novo sistema social na que eles mandarían. Non faltaría máis. En internet hai un mundo misóxino, hai acoso e nos queren expulsar das plataformas. Non temos espazo público. Hai unha contrarrevolución antifeminista. O mundo virtual libre de mulleres. Debido ao anonimato, o movimento é moi extremo, cheo de odio, máis machista e máis de dereitas. O punto en común é negar o dereito noso, a autodeterminación sexual e incluso hai propostas de legalizar as violacións. Dito todo isto, as mulleres aspiramos a erradicar a violencia de xénero, a discriminación, a insuficiencia de participación na toma de decisións, a compartir espazos, a acabar coa brecha salarial. Xa é hora de que deixemos de creer nos mitos e ideoloxías dogmáticas que defenden que a desigualdade é natural e histórica. Temos que solucionar o tema dos coidados. Podemos rematar coa misoxinia se actuamos. Temos que rematar co silencio, coa falsa igualdade. A obediencia non garanta a supervivencia. A rebeldía é a que nos dá ilusión. Co rexeitamento activo aspiramos a unha vida digna. Moitas grazas.